Os estudantes ribeirenses xa poden solicitar o bono bus para desplazarse ás cidades universitarias galegas. Como requisitos, cómpre estar empadroado ou empadroada en Ribeira, cursar ensinanza oficial regrada que non se poida estudar no municipio. Xa se pode solicitar o desconto do Concello de Ribeira nos bonobús destinados a estudantes universitarios ou de ciclos formativos nas cidades galegas. Como requisitos, cómpre estar empadroado ou empadroada en Ribeira e cursar ensinanza oficial regrada que non se poida estudar no municipio. Os destinos son Santiago, Lugo, Coruña ou Ferrol, ademais de Ourense, Pontevedra e Vigo. Os talonarios de viaxes retiraránse nas respectivas empresas previa presentación da autorización expedida polo Concello. Para solicitar o desconto, cómpre enviar un correo a normalización@ribeira.gal, incorporando unha solicitude cuberta que se pode descargar da páxina web ribeira.gal, ademais dunha copia da matrícula do curso 2021 e unha copia do DNI. Quen o curso pasado comprou o bonobús de arriba e aínda ten viaxes por gastar, debe reclamarllas á empresa e as viaxes quedarán ao seu dispor ata decembro. A ligazón onde facer a reclamación é arriba.gal. Unha vez nesta páxina principal, prémese en tarxetas COVID e hai que cubrir e enviar o formulario. Quen aínda teña viaxes non debe solicitar de novo o desconto do Concello ata que as vayan rematar.